darle gracias a David, o secretario. Xa non é o novo secretario oficial, ele está concursou, ten de plaza na Volar. Entonces quedámonos sin secretario durante un mes. Ele tomou posesión alá. A nosa secretaria titular está en Coristanco, está en Comisión de Servicio en Coristanco. A intención de de vir, lo que nos dixo que viría en julio para aquí, bueno, os problemas aí familiares, unhas cousas, e quere en julio irse para aquí, ainda que despois acumule que o Concello, pero a nosa secretaria titular é ela. Entonces, como estábamos sin secretario, un dos motivos de non poder ter pleno a final do mes pasado, pedeuse a él, que además hai problemas, está casi todo o mundo con un par de plazas acumuladas, e como era o que tiñamos aquí, falamos co alcalde da Volada e con David, temos ahora esta plaza acumulada, mentre non teñamos a nosa secretaria. Entonces, gracias por votarnos o mandado, que senón volvemos a lutar a ayudar un tempo. Entonces, iniciamos o pleno correspondente ao anterior mes, que sería o ordinario que nos correspondía, e o primeiro punto é a aprobación da sesión do día 25 de febreiro, que creo que se vos remitiu, que se hai votos a favor da sesión do 25 de febreiro, votos en contra non máis, o seguinte punto son os decretos de alcaldía dictados desde a última sesión, que se vos remitiron, se hai unha aclaración a semana nos probos e preguntas. O terceiro punto é dar conta do período medio de pago correspondente ao trimestre primeiro de 2021. Nos dice... Sí, foi remitido dentro do período correspondente, concretamente tanto a 23 de abril de 2021 e ascendeu a 19,50. A ver, o seguinte, motivos de urgencia. Hai unha moción presentada hoxe por Abraham Sober. Eu non teño inconveniente en aceptar, pero tamén, se queres aceptarla, non, digo, porque, a ver, o que se propón aquí na moción, primeiro, que non é, penso que non é o foro, o Concello, e máis neste momento, porque está precisamente o plan de acción no período de delegacións. Está no período de delegacións para particulares, grupos, é dicir, isto que se propón aquí, o lógico é facerlo chegar directamente á Consellería. Se dice, mira, a propia... Luís, hai que votar a urgencia. Sí, pero digo que antes de votar a urgencia, como, a ver, eu non teño inconveniente en votar a urgencia, pero digo, non a vamos a aceptar porque creo que non é de tratar, porque dice, a Xunta de Galicia somete a información pública por un período de 2 meses, además, o motivo precisamente, o motivo é para que haxa aportacións por parte de particulares, incluso fala a palabra particulares, que se fagan estas aportacións ou suxerencias neste momento. Nos xa as presentamos, o que pasa que se vai haber pleno en maio, podemos deixala para o mes que ven, vai haber pleno ordinario, entendo, porque cuadraría marzo, maio, non? Vale, pois por nós deixámola para o mes que ven, reformulámola, porque esas xa as presentamos como alegacións de Agroma, de Agroma Sober en conxunto con outras candidaturas do interior. Parecenos que é un tema que sí que merece ser debatido nos concellos, porque ao fin e ao cabo son investimentos que van vir para os concellos que consideramos que tiñan que ser reformulados no sentido de ir orientados a unha reforestación, un cuidado da paisaxe, pero deixámola para, se vos parece, en lugar de votar a urxencia, se hai pleno en maio, se vai haber, gracias ao esforzo aquí de David. A intención é de telo o último xoves de maio, como se corresponde. Deixámola para maio e podemos darlle alguna volta máis. Perfecto. Pois as mocións presentadas, pero que hai unha, hai alguna moción, non son blocos todo, non? Si, o noso, si é do noso, logo. Si, pois, os deles. Vale, pois por orde de presentación temos, un momento, o rogo relativo ao incendio de Doares. Presentámoslo como rogo porque, bueno, parece-nos que igual que se pode facer a partir de agora e que, igual que na moción anterior, que son cuestións que ten que resolver a Xunta de Galicia, non o Concello, pero creemos que, bueno, pues tiñamos que traer esta situación aquí porque xa pasou máis veces que marzo agora é un período de alto risco de incendio, onde
máis dunha década, debería haber máis persoal contratado no servizo de extinción. Entón, ese feito de que haxa pouco persoal orixina descoordinación, porque no incendio danse situacións de que vai xente de distintos puntos que non se coñece onde están os puntos de auga ou que hai certa descoordinación desde por onde se vai os sitios. E logo o tema do reventón da roda, que xa pasou máis veces, ver se hai algunha posibilidade de mellorar a pista no sentido de que non suceda eso ou de que teñan maquinaria para poder apartar ese avión que non impida, como sucedeu, que a pista este operativa ou estar o avión ali parado no sitio, non? Co reventón da roda. A nos parecenos que é un tema que merece ser trasladado á Xunta, por iso propoñemos nese sentido trasladar á Xunta que achegue ao Goberno local e grupos municipais en primeiro lugar un informe detallado sobre como foi o cronograma dese incendio, non? Porque o que nos trasladan dali é que ao principio non había todos os medios que sí é certo que houve despois, que son os que veñen na nota oficial da Xunta, trasladar as posibilidades de mellora da base de Doade para evitar tanto reventóns de rodas, vai ser imposible evitar o 100%, pero ver que medios se poden poñer para que non haxa estas situacións e tamén para que se teñen calquera problema cunha nave a poidan apartar, que teñan algo para remolcar. Simplemente iso, que foi ademais un fin de semana de turismo que se deu a paradoxo, non, de que isto inundouse de visitantes por unha pista que ao final temos que atender o urxente tamén, que é que haxa suficiente operativo nas brigadas de extinción no mes tamén de marzo. Puxeme en contacto con a jefa territorial de medio rural e co distrito de Monforte, o que sí se pode adiantar que sí está previsto arranxar a pista, a pesar de que os propios pilotos dicen que é a mellor pista de todas. A parte que ten de terra non é motivo para o reventón, non reventou precisamente na parte de terra, e é a primeira vez que se produce un reventón dunha roda nun despegue. A primeira vez. Produciron máis reventóns, Un reventón nun despegue e un reventón mellor dun avión parado, pode ser, non sei, pero un despegue é a primeira vez, e foi precisamente na parte asfaltada, non foi na outra. Pero bueno, vanme facilitar un informe detallado do incendio, e en cuanto ás medidas sí está previsto apartar o trozo de pista que hai. Pola nosa parte queda resolto e trasladaremos a xente que nos amosou a preocupación pola situación do incendio. Despois, outro rogo que temos é o das melloras na página web do Concello, que xa temos traído máis veces a necesidade de que seña realmente un portal que este ao nivel de página institucional que é. Cada vez máis as páxinas dos municipios da Ribeira Sacra son tamén portais turísticos, entón nos creemos que é preciso facilitar o acceso á cidadanía de saber para enterarse das novas do Concello, máis alá das redes sociais, e por iso o de permitir a sindicación de novas, de que a xente que o desexe se suscriba para recibir actualizacións, pero tamén actualizar a información. Faltan establecementos turísticos, hai elementos desfasados, faltan asociacións veciñais, faltan, en algúns apartados están os dous oleiros, en un está un só, noutros sitios só hai algún restaurante, noutros están máis, entonces dá apariencia de que falta información, de deixadez tamén. Entón, é como o portal co que se presenta o Concello ao mundo, está, digamos que é unha web que estaría ben para finais do século XX, pero estamos na terceira década do século XXI, non? No apartado de turismo ten que haber máis visualidade, non? Máis imaxes e máis mapas, hai que coidar a presentación. Non está a información básica de servizos do Concello, e pasa moito que se preguntan no verán cando abre a piscina, cal é o horario da piscina. Entonces, por exemplo, unha situación común é que non é a máis grave, non? Pero a xente non ten onde buscalo na página web. Entón, nos propoñemos que se mellore cun aspecto máis visual e que se actualice sobre todo a información para permitir a cidadanía ter ese acceso ás actualizacións. A página web está feita, nova, están agora mesmo uns alumnos en prácticas da Universidade de Vigo facendo as traducións, e a técnica
Municipal de Turismo está pues, rematando de revisar os contidos. É certo que estaba previsto sacarla no ano 2020, está con un retraso, está encargada desde 2019, a empresa Prodesin, que é a que tiña. A página está xa, témola, que podemosla visualizar se queremos, temos un enlace para ela, pero está simplemente para cambiar a que hai por nova, é completamente distinta, é nova de todo, e están renovándose, como te digo, os contenidos, que ahora mismo estáse precisamente revisándolos para ver como están. Está sin actualizar, porque como estamos pendientes de facer unha nova, tampouco se debe tocar, creo que fai ano e medio, que non se lle toca, se hai un establecemento de hostelería ou algo novo, claro que non se puxo nada, pero vale, estamos con elo, con intención de sacarla antes de verano. Por a nosa parte era algo que era moi necesario. Seguimos a ver que máis temos, vale, o Concello logo trasladanos unha petición en Froxán relativa á iluminación do camiño hasta Mer, que nos sinalaron os veciños varios que xa fora pedida ao Concello. Entón, para reiterar esa necesidade de ver en onde se pon iluminación nese camiño Froxán-Mer, comentan pois, que posiblemente se necesitaran 2 puntos, pero que si fai falta só un, pois só un, pero sobre todo para unha curva que consideran que é perigoso para cando pois, nenos e nenas que son tamén os que camiñan por ali, para cando a veciñanza fai eses paseos por aí, saber en que situación está esa petición da veciñanza que foi entregada pois, con sinaturas no Concello, e tamén unha proposta que isto hai que trasladarlo á Diputación, pero incluímolo porque tamén de seguridade diaria, que entre Sobera e Carqueixa, bueno, pois a bella reivindicación de que haxa espacio para facer paseos, porque non hai arcéns suficientes co ancho pertinente e perigosa nese punto de, bueno, perigosa nos sitios de visibilidade non, pero é unha estrada que non dá pé a que haxa ciclistas, a que haxa paseantes, a pesar de que é un lugar excelente para pasear. A ver, en canto das luces, eu digo que cada veciño ve o que ten ao lado da porta da casa, non? É certo que mandaron un escrito, pero con mandar un escrito pedindo tampouco o mellor é a obligación de poñelo, porque se pos luces entre Froxán e Mer, telas que poñer, porque viñeron máis, entre Campo Rayo e Canaval, entre Narca e Lama dos Campos, entre Sober e a Pena de Proentos, entre Cortizo e a Lama dos Campos, porque xas piden todos, dicir, queremos luces desde este pueblo siguiente porque paseamos. Entonces, é certo, con 2 bombillas non faz nada. Hai 9 vanos. Entre Froxán e Mer hai 450 metros, desde a última bombilla de Froxán a última bombilla de Mer. E hai 9 postes para poñer bombillas. Se pos 2, é o mesmo que non poñer ninguna, porque non van ir de paseo os de Froxán hasta a primeira bombilla que te pos. Entón, é dicir, é algo que habría que valorar, ou o pos en todos os sitios, ou non é, dicir, sinceramente non o considero prioritario, a pesar de que mandaron un escrito, pero como mandaron un escrito e pedilo, é o que digo, se eu pos aí, vale ter que poñer desde a Pena de Proentos a Liñarán, e desde a Bacarizaneiras, claro, todos a xente que anda de paseo desde o seu pueblo ao pueblo siguiente. Iso pasa por todas as estradas do ayuntamiento, entón sería algo que habría que un pouco estudiar antes de facerlo así por facer. É que dixéranos que sí que fora prometido, pero bueno... Non. Aquí o único que se comprometeu foi cando fixeran a casa nova que se iba a poñer unha bombilla no poste da luz, ahora que ten poste que non o tiña, porque puxeron de luz, habrá que poñerle unha bombilla fixeran unha casa, como, eso sí, aí fanse unha casa nova, pois levas unha bombilla hasta esa casa nova, pero que non ten, entendes, algo, non ten, pero bueno, na casa esa que se construiu, si estaba previsto poñerla, nesa casa. É que se pos 3 bombillas non faz nada, ni con 4 faz nada, nin con 5, non lle chega para pasear. A parte, nós non somos partidarios de inundar de luces, Claro. Igual podese ver, a mellor hai algunha solución de, non sei, de marcas De todos os modos, en determinados puntos. aí podese pasear igual con luz que sin luz, que non va a pasear no mes de diciembre. Nas noites de verano, anda a xente de paseo, se agora nos poñemos a preparar camiños sendeiros para poder andar por eles,
que a xente que quera andar cos sendeiros non lle va a poder despois iluminación con o sendeiro. É un pouco... Bueno, nos trasladamos Pero bueno, vaise de poñer a bombilla cando funciona a casa, xa viron nela, venen, bueno, están vindo fines de semana, pero unha temporada, pero si se lle vai poñer a bombilla nesa casa que construíron, que está na salida precisamente de Frosán. Xa está, digamos que son os 50 metros despois do que no primeiro bando que hai. Non hai problema ningún. Vale, pues xa me creo que xa me toca as preguntas. A ver, unha é, registramos ao Parque Infantil de Sober de novo, non comprobei se xa estaban os defectos máis perigosos que Si están arreglados, eso era o prioritario, pero tamén se hai algunha previsión de remodelar o parque, que xa nos comentaras que ademais iban poñer incluso adaptados para nenos e nenas con mobilidade reducida, e cando se vai a cometer esa A reducción. intención é de facelo xa, estamos pendentes da comunicación, temos un compromiso da Consellería de Presidencia, de Vicepresidencia Primeira, de unha subvención para a mellora de espacios urbanos, está o proxecto presentado e queremos facer o máis pronto posible, queríamos ter programa. Pero vaya, que se vai a cometer a remodelación o máis pronto posible, é a nosa intención. Vale, sobre o Badén da Praza do Concello, que xa presentaramos, quedáramos en que nos poñíamos unha serie de puntos da praza que considerábamos que non estaban acorde ao proxecto, pero o goberno local o que dicía era que o único que non está coa normativa é o Badén que está á altura do BBVA. Si, é o BBVA, mora, están pechando. Bueno, pois ese Badén da rotonda sinalaras que se ia facer unha última fase da Praza do Concello. A cuestión é cando se vai a cometer esta remodelación, pero tamén o que preguntamos é por qué, se este está admitido que é unha barreira na vía pública, por que non se arranxa a altura do Badén xa, que se xa non é regulamentario, pois xa de xeito provisional se debería arranxar, e porque cando a obra se rematou non se, en teoría, pois deberíanse pedir responsabilidades á empresa que realizou. Falouse a empresa e co arquitecto que fixo a obra, estuveron aí, ao final a propia empresa incluso se levantou un pouco do aglomerado ali por lado izquierdo, quedou un arreglado, non veu. Como tampouco sabemos como está a posibilidade de facer nosa a obra, queremos facer, porque necesitase facer esa última fase da obra, principalmente por facer un espacio de sombra grande que necesita a propia plaza. Se non o damos feito, se non damos conseguido esa axuda pronto, pues intentaremos solucionar o tema dese Badén para a nosa conta, chamando lógicamente a empresa que traballou aí para que veña solucionado, se non, pues faremos nós, pero ese sí hai que arranxarlos. É que eso, o que nos quedara tamén de decir no pleno último que trouxemos é eso, que a responsable, pois en teoría debería ser a empresa por entregar unha obra que ten unha altura irregular nese Badén. Agardamos logo pois para ver como vai a situación, pero hai que corrixilo. E despois dúas cousas máis, unha é sobre o plan de arranxo de estradas, se se fixo un traballo previo de ver que puntos eran máis perigosos, máis deteriorados e que criterios foron pois seguidos para dar prioridade a unhas estradas sobre outras. Partimos da base de que entendemos que é dificilísimo, tal como está a situación das estradas, pois digamos, contentar a todo o mundo, pero tamén facer un plan que realmente acometa todos os puntos perigosos, porque poñémonos a ver por parroquias e hai moitísimas deterioradas. Entón, se hai un plan Isto falámonos a un día e díxose como se facía. Inténtase facer con dúas prioridades. Unha, o estado do camiño, e outro, número de usuarios ou persoas posibles usuarios dese camiño. Lógicamente, se hai unha carretera onde hai 50 veciños e outra onde hai 15 e están as dúas no mesmo estado, arreglaremos primeiro a de 50 que a de 15. Ora, se a de onde hai 15 veciños a carretera está moi mal e onde hai 50 está regular, arreglaremos antes a dos 15 veciños a pesar de ser menos. Entonces, nós temos unha relación por parroquias de todas as estradas, das que están mal e das que están regular. Temos agora pedidos 8 toneladas de aglomerado para bachear carreteras que non entraron agora no plan. É dicir, estamos executando o plan único do 2020, que
temos contratado o Plan Único do 2021, rematouse tamén o Plan Marco do 20, vamos sacar a concurso o Plan Marco do 21, fixonos a Xunta o PIR do 20, vai licitar agora o PIR do 21, e con todas esas obras que intentaremos estas, as poucas que faltan agora, facelas o máis pronto posible. Creo que deixamos as principales. De acordo que hai algunhas, se queres digo incluso, teño unha relación parroquia por parroquia das que se van bachear agora, que posiblemente te toque para o ano, claro. Igual algunhas xa non las trasladaron, pero vale, que as que se van a arranxar na súa totalidade, son San Xisti antes Gandarela, Cima de Vila Santa Marta, Villorín Santa Marta, Iglesia de Mandi Cruz de San Pedro, a Travesa Cantón, accesos ao Castro desde a carretera de Bundibós, Barantes da Baixo Iglesia, accesos a Fervenza, accesos a Cuñas, as Casas a Veiga e o camiño do Hospital, que vai desde o Piñeiro ata a carretera de Miñarán. E despois está previsto en torno a 30 carreteras de bacheo, grandes baches, lógicamente, por exemplo, esa do Castro sí que non la dicen moitas veces. Non se vai ser, esa está metida agora. Seguimos, non? No, que se me quedaba, que tamén pois hai que reiterarle a Deputación aquelas que son da súa titularidade que hai que arranxar, porque, síguese acumulando bache tras bache, non sei se hai tamén un plan provincial. Para nós non é a cuestión de entrar en guerra de o Concello, Tampouco, non é saber. entón, reiterarle a Deputación todos os puntos conflictivos. E logo outra pregunta, última xa, agora que hai técnico de medio ambiente, non sei cal é a denominación, pero a cuestión é, cando hai veciñanza que os herbicidas, pois non de usar, vai o Concello facer algo sobre concienciación para intentar erradicar estas prácticas? Porque poden chegar a ser perigosas e se usan en vías que falábamos dos paseos onde hai nenos e nenas, pois, non sei. O técnico que temos é técnico forestal. Agora, desde fai 2 anos non é técnico medio ambiente, é técnico forestal, porque consideramos que era máis importante esa figura con o tema precisamente das cortas de madeira e das plantacións. Pero, bueno, se se encarga algo relacionado con eso, de todos modos, non sei hasta que punto pode ser competencia do Ayuntamiento, é dicir, facer campañas de concienciación para non usar herbicidas, podemos facer algún curso, alguna cousa en concreto, pero eu supoño que se alguén usa herbicidas onde non debe, será o Seprona ou Claro, a última opción é sempre a da denuncia. Tampouco sei, habrá que consultar, a ver que se pode facer desde o Concello. Concienciar a xente, sí, pero... Pois falamos de concienciación, porque xa non... Como é a forma máis fácil de matar as ervas, hai un joão que leva 30 anos con un herbicida que vai desachar. Pero... É complicado, pero bueno, intentarase. E que incluso a veces son en lugares que en teoría pois son que debería limpiar o titular da estrada, non? Pero como é máis cómodo, pois, herbicida e nada, pois, pola nosa parte, pois rematamos, se hai pleno ordinario en maio, pois traemos esa moción, traemos outra que temos pendente. Últimos horas de maio, que se non hai ninguna novedade. E traemos tamén o tema da renuncia de Samantha, pois ela... Esa che dice ahora como é que incluso en Dios se fai renuncia e toma de posesión todo xunto. Cando finaliza o pleno. Pois tamén para trasladarnos que ela foi un pouco abrupto así, pero é que pois saiulle traballo aí no compañeiro e que vai seguir sendo tendo base por aquí, ela sigue pensada en sober e virános ver algunhas veces, pero que non pode seguir de conselleira. Entón, a conselleira que vai a tomar posesión do cargo vai ser Eva Abad, que aparece por aquí. Nada, xa me dices como facemos. Bien.